Pois, bo día a todos e todas. Estamos aquí para presentar o informe de Bandeiras Negras 2021. Este informe no que se denuncian os casos máis relevantes de contaminación e mala xestión ambiental costeira. Desde o inicio da otorgación destas bandeiras negras, no 2015, entreganse 2 bandeiras por provincia. Non podemos obviar a situación pandémica polo COVID-19, que supón unha pérdida de biodiversidade e que tamén puxo en relevancia sobre a mesa que a zoonose, ao salto dun virus dunha especie animal a unha especie humana, supón unha pérdida supón que se debe a unha pérdida de biodiversidade e, polo tanto, amosou que fai mellor que nunca a nosa vulnerabilidade como especie. Ademais, isto implica que puxo de relevancia a necesidade de manter a biodiversidade para que todas as cadeas funcionen tal cual e, polo tanto, ter ese hábitat protector. O hábitat tal cal o entendemos non supón somente a conservación das especies vivas, como os vegetais ou os animais, senón tamén o hábitat en sí, todo o espacio onde se leva a cabo ese ecosistema. Derivados da crise sanitaria, temos tamén un incremento dos residuos sanitarios. Estes residuos sanitarios que chegan aos mares, ríos e diferentes zonas de costa súmanse tamén aos famosos microplásticos que inundan todas as zonas costeiras, mares e océanos. No informe do ano pasado, precisamente, destacábase tamén que, desde o 2018, España leva pagado máis de 30 millóns en sancións derivadas da falta de depuración de augas e vertidos e saneamento. Por lo tanto, España segue sin cumplir toda a normativa da Unión Europea en canto a isto. Dende o punto de vista ético, temos que ter en conta que todas as actividades que teñen en conta do ser humano en relación coas zonas costeiras e co medio teñen que realizarse sempre de maneira sostible, respetando a biodiversidade e respetando cada unha das especies. Cada vez que se perde unha especie, perdense millóns de anos de evolución e, polo tanto, perdese o equilibrio. A conservación e o cuidado do medio ambiente e de todos os hábitats da biodiversidade debe de facerse a 2 niveis. Por unha banda, temos a nivel global a loita contra o cambio climático e a que sabedes está a provocar a acidificación dos océanos e, polo tanto, repercute negativamente tanto nos arrecifes de corais como nas especies que non soportan este crecemento global, e a nivel local. E, precisamente, para actuar a nivel local, estamos neste acto. A continuación, entón, darei paso ás diferentes compañeiras que falarán de cada unha das praias ás que se concederán as bandeiras negras neste 2021. Para empezar, Laura presentará a praia de Burela e cos seus vertidos fecais. Moitas grazas. Pois vamos a presentar a bandeira negra por contaminación, neste caso, en Burela. Continúan en Burela os vertidos de augas residuais con tratamento aceitado. Concello de Burela e Xunta de Galicia, para esa bandeira. Concello de Burela. Fai anos que o sistema de tratamento de augas residuais é deficiente no Concello de Burela, o que acarrexa continuos vertidos de augas fecais sen tratamento aceitado o medio marino coa grave degradación ambiental que isto acarrexa. Tanto o goberno local como o autonómico levan tempo anunciando a ampliación ou mellora da estación depuradora de augas residuais sen que se chegue a concretar esta actuación. En Burela, a depuradora non cobre as necesidades da poboación actual, o que provoca vertidos por desbordamento en Burela cada vez que chove forte e entran en funcionamento os aliviadeiros. A repercusión ambiental destes vertidos para as áreas afectadas da marina é indubidable, degradando zonas de protección especial. Ademais, a estación depuradora de augas residuais de Burela non cumpre a directiva de 91/271/CE Q2017 e nos informes do Organismo Autonómico de Augas de Galicia acumula todos os anos numerosos incumprimentos, constando non conformidades tanto nas medicións de VO5, demanda bioquímica de oxígeno a 5 días, como de QO, demanda química de oxígeno. Unha auga residual típica contén materia orgánica en gran concentración. Isto é significativo en varios aspectos.
Ecolóxicamente, pois descarga esta auga nun corpo receptor como o lago ou o río, a materia orgánica é degradada polos microorganismos e ocasiona que se consuma o oxígeno, matando así a fauna acuática. Dende un punto de vista sanitario, a materia orgánica serve para que proliferen os organismos patóxenos que xa adoita conter a auga residual, de maneira que canto máis contaminada é maior o tempo e o perigo que representa como un foco de infección. O Edar de Burela ten un proceso de pretratamento con tamices rotativos e tamices no escozol e un tratamento primario físico-químico, pero carece dun tratamento secundario. O censo de Burela arroxa nos dá obter unha poboación que non chega aos 10.000 habitantes, pero aínda que a estación para unha poboación equivalente de 14.700 superior á poboación burelesa, a achega de residuos da industria local e, sobre todo, a presión demográfica exercida polo turismo na época estival fan que a capacidade de esta Edar sexa insuficiente para depurar axeitadamente as augas residuais. A solución: acometer a mellora integral do sistema de saneamento e a ampliación da estación depuradora de augas residuais de Burela por parte das administracións competentes. Estas son o Concello de Burela e a Xunta de Galicia. Esta actuación tan necesaria e urxente debe ir acompañada dunha planificación para dimensionar axeitadamente o sector turístico e a aplicación de medidas correctoras ante a masificación temporal que o sector turístico produce e que tan graves consecuencias ambientais acarrexa. Moitas grazas. A continuación, a compañeira Cata falará da Praia de Muros, a bandeira non despedida á Praia de Muros por augas residuais Virxe do Camiño. Sí, vou falar da Praia da Virxe do Camiño, que é unha praia urbana que pertence ao municipio de Muros, recibe o seu nome pola ermida da Virxe do Camiño, que está a beira dela. A praia está situada na parte norte da ría de Muros, en Noia. Dentro da enseada de Muros está protegida do mar aberto polo cabo e monte Faro de Regodiño. Isto fai que sexa unha praia protegida dos temporais marítimos. Ata o ano 2014, os resultados dos análisis da calidade da auga de baño eran suficientes e permitíase o uso da praia sen restriccións. Pero xa dende o ano 2015, durante 5 anos, máis a cualificación supera os valores de bacterias como esterococos intestinais e Escherichia coli, o que provocou o peche da praia e quítase do censo das zonas de baño. A contaminación por bacterias fecais na praia provén tanto das augas residuais domésticas como de verteduras da agricultura e gandería da zona. Este problema de contaminación aumenta considerablemente en caso de fortes chuvias e inundacións que provocan desbordamento dos sumidoiros e que fai que chegue máis cantidade de augas contaminadas á praia. Outro problema que afecta a zona é o mal funcionamento da estación de bombeo, que se avería con frecuencia debido á entrada de area e auga de mar, así como a verteduras non identificadas que chegan a enseada provenientes de río arriba. Son 5 anos os que as mostras realizadas de auga de mar deron altos valores de bacterias fecais, indicativo de que hai un problema de verteduras de augas residuais na zona, e na que a día de hoxe non se lle deu solución. O resultado é que se pechan praias ao baño, como ocorre coa praia da Virxe do Camiño e a praia de Lires, que se obtivo unha bandeira negra no ano 2020. Hai solucións e propostas de mellora. Deberíase realizar un estudo completo da zona para coñecer a orixe desas verteduras e así poderlle darlle unha solución. Revisar se hai casas que non están conectadas á rede de saneamento que poidan estar a causar verteduras incontroladas a enseada de Muros. En 5 anos non se realizaron accións efectivas para acabar a contaminación fecal na zona, cando debería ser prioritario realizar todas as medidas necesarias para controlar estas verteduras e evitar a súa chegada ao mar. Otórgase, por tanto, a bandeira negra por mala xestión á praia urbana, Virxe do Camiño, xa que simplifica o problema das verteduras de augas residuais ao medio mariño que obrigan ao peche de praias. Durante 5 anos, a praia obtivo unha cualificación insuficiente por non cumprir os valores establecidos para cualificar a unha praia con calidade apta para o baño. Moitas gracias. Agora eu vou presentar a bandeira negra que se lle concede á Praia de Altar. A Praia de Altar que ten un proxecto de estabilización por un conxunto de tragado e construcción de espigón.
sendo esta unha zona de especial protección para as aves, unha zona denominada CEPA, que está dentro da Rede Natura 2000, e, polo tanto, é unha zona que está protegida e catalogada así pola Unión Europea. A Unión Europea considera que todas as aves do territorio europeo son patrimonio común e, polo tanto, deben de ser protegidas con un plan especial de protección de forma homogénea que conserve os seus hábitats. A función deste plan de protección debe supoñer que estas aves poden vivir de xeito silvestre en toda a comunidade autónoma de Galicia. A catalogación da especie como vulnerable implica precisamente a elaboración deste plan de protección que non está feito e que non se ten en conta cando se fai ou se planexou este dragado. Por lo tanto, concédeselle a bandeira negra a praia de Altar no concello de Foz. Por outra banda, temos que ter en conta que a presencia especial do chortilejo patinegro, que é unha especie considerada vulnerable e, polo tanto, implica que debe contar con ese plan de protección. E se chegamos a ter en conta o impacto económico, temos que considerar que nesta zona, especialmente na praia de San Bartolo, é unha praia no que se desenrolan actividades de surf e outras actividades acuáticas e, polo tanto, suporía un gran inconveniente económico para toda esta zona. A solución supón que, en vez de este dragado, se poña unha solución, unha actuación que non sexa lesiva, é dicir, cuidar a remediación natural do areal para que a area non se perda xa que está sendo arrastrada polas correntes mariñas. Agora damos un tempo por si hai preguntas á prensa respecto a estas tres bandeiras negras. Son só tres. No, vamos continuar, pero por si facemos aquí un pequeno receso, continuamos. Perfecto. Pois pasamos o turno a Ricardo e a Benito. Ricardo, de Asociación Vida e Ría ou Minería, presentará as nenas de fins en Lousame. Bueno, en primeiro lugar, por suposto, dar as grazas á Asociación Ecologistas en Acción por ter feito este acto e, bueno, por dar relevancia coas bandeiras negras, pois non só a problemática das minas de San Fins, pois senón a problemática do todo o territorio galego, non? Con estas 6 bandeiras negras. As minas de San Fins están localizadas no municipio de Lousame, nunha contorna que se atopa a apenas menos de 10 km da ría de Muros e Nai. A problemática destas minas vai por dúas cuestións, non? En primeiro lugar, polas drenaxes que hai nas súas galerías logo de máis de 100 anos de actividade, que representan unhas augas que se verten directamente sobre o río San Fins, uns elevados ratios de, tanto de cadmio, cobre e zinc. Se xa é preocupante uns ratios de zinc ou uns ratios de cobre que están respectivamente 17 e 31 veces por riba, digamos, do que marcan as normativas ISO, non? Dos límites permitidos. No caso do cadmio, que é a sustancia máis perigosa das tres, é unha sustancia cancerígena, son 160 veces, se multiplica por 160 digamos, o ratio, non? Máximo permitido. Estamos falando, bueno, pois, dos 50.000 litros hora que se verten directamente sobre este río. Pois, coas consecuencias obvias que isto ten sobre a poboación, sobre problemas de saúde pública na poboación de Lousame e, sobre todo, para as actividades agrobandeiras que se desenvolven neste municipio e que ten unha das principais actividades neste municipio. A este problema se engade polas presas.
unhas presas que foron construídos entre 1928 e 1939 e que levan, pois, van a facer preto dos 100 anos, non? Dende que se iniciaron a construir sen ter unhas labores pois, de póster seguridade. Estamos a falar que estas presas conteñen millóns de metros cúbicos de residuos altamente contaminantes, é dicir, residuos que conteñen altas porcentaxes dos minerais pesados dos que falábamos antes, non? Zinc, cobre e cadmio, sobre todo este terceiro. A actividade paralizouse nestas minas no ano 1990 e o plan de labores foi presentado pola empresa concesionaria ata o ano 2000. Neste momento deixan de presentar os seus plans de labores, pero a administración non cumpre coa súa obriga de retirar as concesións de explotación nin a obriga de restauración do área. Máis tarde, este colapso, non? Este colapso que podería darse tanto das comportas, un colapso que xa aconteceu en 1960 nunha das comportas e que pois, deixou unha lingua de morte durante todo o río Sanfins, poderíase volver a dar. Estas comportas foron seladas no ano 1980 e hai que dicir que o que eran unhas pequenas filtracións, sobre todo pola comporta de abaixo da maior das presas, xa se estaba a convertir nun verdadeiro caudal que deixa pasar augas que tinguen o río pois dunha cor que indica a presencia destes minerais, non? Ademais, pois tamén hai que dicir que froito de anos e anos sen que se fixera ninguna labor de posta de seguridade das presas, sobre todo da maior delas, que aí contén o maior número de toneladas de residuos, pois se presentan importantes fendas, un importante deterioro no formigón da presa e, nos tememos que poida acontecer outro Aznalcóllar, un Aznalcóllar que significaría, sen ninguna dúbida, que esa ría de Muros e Noia, que se atopa, como decía, a menos de 10 kilómetros das presas mineiras, pois perdese a súa actividade. Eu sempre digo que a problemática non é só económica, senón tamén que é ambiental, pero non menos importante asinalar que directamente da actividade marisqueira na ría de Noia dependen máis de 1.500 familias, é o principal motor económico desta comarca de Muros e Noia. 1.500 familias só na confraría de Noia, que é a máis interior da ría. Despois estaríamos falando, por suposto, do resto das confrarías da ría, e estaríamos falando pois non só destes empregos directos, senón de todos os empregos indirectos, non? Que hai pois nas conserveiras e pois máis tamén pois na venda directa e máis. Ao longo dos últimos anos, pois en 2009, unha nova concesionaria tomou a concesión, se deron 2 millóns de euros en subvencións. Sin embargo, esta empresa entrou en concurso de acreedores no ano 2013. Destes 2 millóns de euros, ningún só euro foi a proxectos para investimento na seguranza das presas e na prevención das enlaces ácidas. Estes proxectos de explotación que agora acolleu unha nova empresa concesionaria en 2015 non foron sometidos a estudos de impacto ambiental nin a información á cidadanía, o que é preceptivo polo convenio de Aarhus. E xa para rematar, gostaría de dicir que en contraposición aos 12 postos de traballo que asegura esta mina durante 10 anos, estaríase ponendo en perigo, ou estáse ademais ponendo en perigo sen a conservación da área, máis de 1.500 postos de traballo, como dicía antes, e por outra parte que a restauración desta área tamén é unha aposta polo emprego, posto que
de seguro que esa aposta en seguridade da zona tamén daría pois penso que preto ou máis deses 12 postos de traballo durante 10 anos que asegura a empresa concesionaria. Neste último mes vai haber unha presentación no Parlamento dunha iniciativa para que a Xunta por fin poña todas as cartas na mesa para que esta conservación da zona se faga dunha vez por todas. Quero, pois, de novo, dar as gracias a Ecoloxistas en Acción por poñer de manifesto esta problemática. Penso que é moi importante que a relevancia tanto das outras bandeiras negras como desta sexa grande, que chegue a maior xente posible, que a través da presión cidadá pois esa iniciativa que vai chegar pois gracias á Vida Ría Minería, neste caso presentada polo BNG, penso que co apoio tamén do Partido Socialista pois se poda facer a presión necesaria pois para que o Partido Popular, que agora mesmo está no goberno da Xunta, tome cartas no asunto dunha vez por todas, que non aconteza unha desgraza maior da que xa hai na actualidade, non? Pois a ruptura da presa ou a mesma ruptura da comporta podería ter unhas consecuencias moi malas. Gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Qué dice el la empresa concesionaria? ¿No lo dices? ¿O nombre de la empresa concesionaria? Sí, SACIR, bueno, a empresa chamase É unha filial de SACIR. É unha filial de SACIR, Valoriza, non sei o nome, Valoriza Minería, filial de SACIR. A matriz de SACIR. Pois a continuación continuaremos con Benito, da Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra, que presentará a bandeira negra. É un placer. Sí, bueno, bom día. Eu vou presentar a bandeira da factoría de Ence en Pontevedra. Parece sorprendente que despois de 60 anos funcionando na ría, pois todavía estemos aquí presentando unha bandeira negra próximo día 4 manifestándonos diante da factoría para pedir o seu peche. Por que se dan condicións de bandeira negra? Pois a nivel contaminación, a empresa sigue contaminando, a pesar de toda unha serie de campañas para negar a contaminación. Nós temos os datos, lógicamente, que son datos públicos, tanto os que toma a propia empresa a diario, como os que toma a Xunta, inspeccións periódicas que realiza por término medio un par de horas anuales, e iso reflicte que, aínda na actualidade, se siguen superando os límites, sobre todo a nivel de materia orgánica, que establece a Lei de Aguas Residuales, que é o resultado da transcripción da Directiva 91.271 que se citou antes de Aguas Residuales Urbanas. En principio, o que supera sobre todo é a cantidade de materia orgánica e podía pensarse que un pouco de materia orgánica pois non debería ser moi impactante, pero temos que ter en conta o volumen de vertido de 35.000 metros cúbicos diarios e nunha ría que ten, así se ten avaliado, problemas de renovación de agua, problemas de circulación que permita renovar rápidamente a agua. Tamén se ten detectado contaminación microbiolóxica que está afectando os bancos marisqueiros, de tal forma que hai bancos que teñen sido declarados durante anos zona C, que é zona que non pode comercializar directamente o marisco. Hai emisións gaseosas, hai episodios olorosos que provocan molestias na cidadanía, ten habido emisións de óxidos de xofre que teñen provocado tamén molestias e existe un risco permanente que ten asegurado o propio presidente da compañía, que di que existe a ameaza real en que en calquera momento, según as súas palabras, se produzca un susto ambiental que afecte aos ciudadanos da zona.
É dicir, se trata a todas luces de unha industria perigosa, unha industria que, como está en período de desinversión, pois non se cuidan estes detalles ambientales, entón é unha empresa aí tamén bastante a nivel ambiental. Pero bueno, quería señalar tamén que non só o que trascende de Pontevedra, de Lobrizán, a aceptación que provoca a factoría de Ence, xa que é determinante de cara a política forestal de Galicia. É dicir, na actualidade, o desenvolvemento rápido das plantacións de eucalipto en toda Galicia están a calar xa unhas 600.000 hectáreas que teñen moito que ver coa demanda e coas políticas de Ence. O que pretende é manter unha sobreproducción de eucalipto para poder regular os precios, para poder controlar os precios e manterlos baixos. Entón, se está plantando muitísimo eucalipto, o eucalipto ten rebasado xa a súa área tradicional de expansión, xa que cunha especie nova que é eucaliptos níceres se están realizando plantacións en zonas onde antes non chegaban, en zonas altas, en zonas do interior, en zonas de montaña, e detrás das plantacións de eucalipto, pois hai erosión, hai incendios, hai toda unha serie de daños ambientales importantísimos en Galicia. Entón, un efecto indirecto da permanencia de Ence na ría de Pontevedra é precisamente o asociado aos monocultivos de eucalipto que abarcan xa cálculos realistas de que en torno a 600.000 hectáreas en Galicia. Logo tamén hai un factor que a mí me parece preocupante, que é a influencia política que está tendo a empresa, ¿no? Que eu creo que dun xeito totalmente antidemocrático a empresa moviliza, os partidos movilizan fundamentalmente o Partido Popular para que presione, para garantir a persistencia na súa ubicación en Lobrizán. A empresa está ubicada en dominio público marítimo terrestre, tiña unha concesión no ano 58 que caducaba no 2018, pero o goberno do PP de Rajoy lle concedeu unha prórroga que é manifestamente ilegal. Existe un procedimento na Audiencia Nacional, nos presentamos o Supremo da Defensa da Ría presentou un recurso a esa prórroga e estamos pendientes de que nestes días pois se produzca a sentencia da Audiencia Nacional, que agardamos que se xa contraria a prórroga porque ten serios defectos legales. Pero o que é sorprendente é que unha empresa presione aos partidos, porque ten presionado o PP, ten presionado incluso o Partido Socialista para que modificara a lei aprobada recentemente de cambio climático, é dicir, un xeito oscuro de xestión que ten moito que ver coas portas que comunican empresa e política. No Consello de Administración de Ence hai dous destacados membros do PP, a ex-ministra de Medio Ambiente, o ex-Tocino, e o ex-consellero de Medio Ambiente, Carlos Velado. E, bueno, ante isto, cabe a salida, porque nos agardamos que esa prórroga se suspenda e que a empresa se vexe obligada a abandonar a súa actual ubicación, o que permitiría a recuperación deses terrenos, o que permitiría mellorar a produción marisqueira na ría, o que permitiría unha vida máis saludable, o que permitiría unir a cidade de Pontevedra coa cidade de Marín, é dicir, unha serie de beneficios, entón que se atoparían tamén unha melloría nos postos de traballo. Nos pensamos que sin Ence na ría habría máis traballo na zona, en canto se recuperase. E algo que nos parece moi importante é a presión popular, non? Nos temos claro que algunhas mellorías que ten feito a industria teñen moito que ver coa presión, e sobre todo coa presión que ten desenvolto desde fai xa moitos anos a Asociación pola Defensa da Ría. Por iso este ano chamamos un ano máis, o ano pasado as condicións de pandemia o impediron, pero este ano chamamos un ano máis a Marcha contra a Celulosa, que se celebrará o próximo día 4, o próximo domingo 4 de xullo, a partir das 12 da mañán das Alamedas de Pontevedra en Marín, para confluir diante da factoría. A nos parece moi importante facer ver, frente a estas presións políticas, probablemente tamén judiciais, que está facendo a empresa, nos parece moi importante facer ver oposición popular, que a movilización popular sigue manténdose firme en contra da ubicación da fábrica e ten sido, pensamos que seguirá sendo fundamental para acabar totalmente a voluntad na vida de Pontevedra.
presiones al sistema judicial que acabas de denunciar o intuir. Entonces, ¿entiendes que pueden afectar a la decisión final de la Audiencia Nacional? Eu creo que non. Eu creo que non van a afectar. Eu creo que os juízes valorarán a lei. En as actuales circunstancias existen dúas leis. O reglamento da lei de costas e a lei de patrimonio do Estado que establecen con claridade que o período máximo, incluídas prórrogas para unha concesión de dominio público terrestre, dominio público marítimo terrestre, é de 75 anos. Y luego en noso recurso temos outro argumento da lei, que unha prórroga se pode conceder solo si a industria ou a instalación da que se trate necesita explícitamente de estar ao lado do mar, tal no meu caso, porque hai muchas fábricas de papel interior. Pero tamén o feito de que a abogacía do Estado, que en principio sería que teria que defender a prórroga concedida polo goberno, non só se inhibira, sino que ten aportado informes negativos á mesma, pues pensamos que non hai presión que poda con esa argumentación. A última bandeira negra, a sexta bandeira negra, pasa a presentala a Sergio da Plataforma pola Defensa da Ría en relación aos recheos de Vigo. Buenos días a todos. Vou intentar falar o menos posible e despois se queres fazer preguntas que é moito mellor que o que podamos ler de carretilla. Nós queremos agradecer ao cambio climático que teña programadas estas bandeiras negras e creemos que afecta a Vigo, con especial incidencia nos acarrados, é por o seguinte. Na ría de Vigo teñense rellenada hasta o día de hoxe sobre uns 5 millóns de metros cuadrados. Isto supón que se verteron á ría aproximadamente uns 50 millóns de metros cúbicos de terra, de pedras, materiales procedentes de construcións en general, sin ningún tratamento previo, nin tampouco barreiras de protección na propia ría. Isto levou a que, ademais dos 50 millóns de metros cúbicos que hai nos rellenos todos na ría, se desperdigaron pola ría os máis finos, pois seguramente entre 3 e 5 millóns de metros cúbicos máis, que se foron depositando, que foron tapando bancos marisqueiros na ría de zonas de peixes que hoxe na actualidade antes producían moito e hoxe non producen nada. Nós, nesta plataforma pola defensa da vida de Vigo, vamos moitos anos tamén peleando por estas cuestións e intentando demostrar das administracións que, aínda tendo unha importancia grande o Porto de Vigo para a economía de toda a Bisbarra, entendemos que non é necesario seguir rellenando. E incluso os terrenos que se rellenaron se quitaron a ría, en vez de estar dedicados ao porto en sí, hai unha parte deles, aproximadamente un tercio ou algo máis, que se foron vendendo a persoas ou empresas privadas e se fixeron construcións, casas, para entenderlo mellor, edificios. Logo, cando se fan os estudios de impacto ambiental, hai un problema moi grave. É que en todas as zonas, en todas as administracións e en todos os proxectos, todo ten valor excepto o medio ambiente. Para todas as administracións e todas as empresas, o medio ambiente ten 0 euros de valor. Por lo tanto, calquera cousa que se faga na ría, ou que dice na ría, en outras zonas que para eles é un beneficio. Por qué? Porque non se pon valor o que a natureza, nin o benestar dos ciudadanos, nin o dos peixes, nin o dos animais, nin o de nada. Entonces,
na actualidade incluso pretenden seguir facendo rellenos. Nós estamos intentando que non se faga máis e estamos intentando demostrarle que non é necesario máis terreno porque hai industrias que están montadas aquí no terreno portuario que tiñan que estar en polígonos industriales. E hai un montón de polígonos industriales por toda a provincia de Pontevedra e por toda Galicia que se gastaron millóns de euros en facerlos e a maior parte deles, ou unha boa parte deles, están vacíos. Entón, nós, para evitar que se siga vertendo máis área, o que estamos dicindo é iso, que se poña a funcionar o tren entre o porto e os distintos, porque pasa por cerca de varios polígonos industriales que podían estar conectados directamente por el ferrocarril o porto, desde aquí a Orense e incluso hacia arriba, hacia Santiago, que hai polígonos que están dentro da vía do tren e que se podían estar conectados e se emitirían menos emisións de CO2 ou de gases contaminantes de tanto que había na carretera si se empezaran a funcionar o tren. E nos decimos que as industrias que están aquí, que non necesitan do mar, que se van a construir polígonos industriales, porque están intentando, en fin, alguén ten un edificio aí para oficinas, que non ten por que estar no Berlés, non ten por que estar na puerta, tiña que estar no lugar. O que era a antigua nave da fruta, que está en frente do edificio da Xunta, que tampouco tiña por que estar aí, tiña que estar en outro sitio, pero o que era a antigua nave da fruta, pois, transformaronla, e agora ali está unha parte, de momento, por lo menos, están os de aduanas, hai tiendas de produtos deportivos relacionados con marca, de produtos deportivos, que podían estar, estuveron sempre, hai oficinas, non se sabe para qué, hai oficinas que serven edificios para un regreso personal dentro do puerto, agora mismo parece ser que van a cambiar o edificio onde estaban antes aduanas, que a idea que tiñan era vender a particulares, agora parece ser que van a intentar reformarlo e adaptarlo para esas construccións ou que hai personal, por exemplo, que tiñen ali. Supoñemos que o de aduanas volverá para... Por iso dicimos que as cousas cando se fan simplemente por negocio non é o máis adecuado. Outra cousa que dicen é que necesitan calada. Aquí en Vigo ahora mismo podía atracar, non en todas as líneas de atraque, pero si en alguna, podía atracar o barco máis grande do mundo en transporte de contenedores. É dicir, os barcos máis grandes do mundo, os Panamá, son os que pasan por o canal de Panamá reformado. Pois o canal de Panamá ten 18 metros de profundidade. Aquí no Porto de Vigo hai zonas que teñen 18 metros de profundidade. E hai nas de 15, hai nas de 14, hai nas de 10, pero hai zonas que teñen hasta 18 metros de profundidade. Por lo tanto, aquí en Vigo non vai ir nunca na vida, eso temos seguro, un barco como o Sato, que leva 22.000 contenedores a bordo. Iso Vigo non vai ir nunca. Entonces, é un dos portacontenedores que máis calado ten. Por iso lle dicimos, aquí poden vir barcos os Panamás, como moito, que con 14 metros chegan, que é o que tiña o canal de Panamá antes. E pasaban todos os barcos por ali. Por tanto, aquí con 14 metros hai muelle as gallas. Ese non chega, hai outras fórmulas que nós temos manifestado de que se poden facer reforzando os muelles actuales a base, se poden dragar e conseguir un par de metros tranquilamente sin ningún maior problema. Por eso, gracias por a oportunidade que dá de fazer estas cousas e eu creo que se tendredes moitas preguntas e senón hai algunhas que eu me plantearía tanto aos anteriores como seguiría... Eu aquí, porque ti, vostede, perdón... Ti. Hai unha... Coñezo máis o caso de Vigo, claro, que os demais,
hai unha especie de conciencia ciudadana, efectivamente os rocheos non os quede ninguén, non quede de Vigo, pero tedes en contra a Confederación de Empresarios de Pontevedra, o Círculo de a Xunta de Galicia, salvo o Concello, e salvo o alcalde, vamos, aquí no... estas cosas. E o BNG parece que o rocheo está botado aquí. Incluso en Vulcán, salín que esa lingua de agua que non sei que se quería facer para os logísticos e ampliar por aí. Ben, vamos a ver, nós somos conscientes de que pouco a pouco, por eso los empresarios non nos extrañamos, vale, porque o negocio que fixeron no puerto foi a ciudad portuaria cos empresarios, vale? Entonces, eso como está montado así, pois os empresarios é normal que digan que non lle saquen o negocio que teñen aí. Está claro. En canto a Abel Caballero está ahora de acuerdo con non se le queda maneira. Vale, le queda maneira. Nós tamén temos claro. Ele tamén foi presidente do Porto. E pudo facer algo máis do que fixe. Incluso o que está dicindo agora que habría que facer. Pero non o fixe. Ele está dicindo de que hai que pasar parte dos rellenos que se fixeron na ría, pasarlos á cidade. Para qué? Para seguir vendendo e facer edificios. Como están facendo ali por detrás do auditorio, unha parte dos que están naquele edificio novo que están facendo ali, que unha parte, o que era Corderías Mar e todo aquilo, unha parte era terreno de playa, del dominio público marítimo terrestre. Ben, pois esa parte agora pasaron ao ayuntamiento e o ayuntamiento está dependendo de facer o negocio. A ver, deixemos de tonterías, as cousas son como son. As cousas son como son. Entonces, nós decimos, mira, o terreno que se llegará ao mar, se fai falta para o puerto, ten que ser para o puerto, punto. E para aquelas cousas que necesiten exclusivamente da lámina de agua. O demais non ten que estar pegado ao mar. A cosa non ten que estar aí, ten que estar no polígono industrial. O mesmo tema que de nós. E outras moitas empresas que está sucedendo, non? Por eso dicimos, os propios sindicatos da autoridade portuaria, hubo un momento que había dos sindicatos que parecía que estaban en contra nosa, que parecía que nós os queríamos fastidiar e puesto de traballo. Claro, pedimos unha reunión con todos eles e dixan, mira, isto é así, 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 isto parece normal? Dice, non. Entón, por que carallo decides, perdón por expresión, por que decides que estades en contra nós? A ver, se nós o que estamos facendo é intentar defender o interés general e o vosso posto de traballo tamén. Agora, últimamente, como lle pasaron, deronlle en concesión a superficie portuaria a unha empresa, ou dúas, ou tres, o traballo que estaban facendo os traballadores do puerto, que era controlar o tempo que botaban as mercancías depositadas aí, para que non estuvera moito tempo, final. Bueno, pois agora, eso, deron de unha empresa e os traballadores se traballan no campo. Entón, claro, ahora, joder, non era ningún trabajo suplementario, dice, macho, pero non nos avisamos que isto iba a pasar, non sabías. Hai que ter as cousas claras e pelear sempre por lo mismo, non andar. O de Vulcán, ou da construcción naval, é unha actividade que ten que estar ligada ao mar. Vale? Isto é... xa de barreras. Cantos millóns leva chupado da administración dos nosos impuestos? Xa vedes como está, non ten actividade. Ascom, que é outro astillero que era modélico, que construía que está do outro lado da ría, fai 4 lanchas de poliéster, cando podía estar facendo barcos. Vulcano, o mismo que a comprou últimamente, era un dos socios anteriores que a fundiu, un dos barreros. A ver, de que vamos? Que agora queren a lámina de agua. Dice, oiga, mire, ao mellor hai que reestructurar toda a dársena de Bouzas, que é unha zona que ao mellor se podría controlar ou ter un pouco máis de control sobre a contaminación, porque, claro, está un pouco pechada, e ao mellor se podía ter un pouco máis de control na contaminación. Oiga, pois mire, se ese astillero de Vulcano hai posibilidade de que alguén quera facer, ao mellor hai zona aí na dársena de Bouzas
onde poder instalarlo. E aquí o avión, pois, efectivamente, pois, igual unha pequena parte ou que é a zona que está rellenada se pode dedicar ao porto. Pero o porto non ten por que ter tantas naves. A zona franca non tiña que estar no Relleno de Bouzas. Por que está? Non tiña por que estar.